Sarandonga, arroz con bacalao, sarandonga no Alto do Porto. Bos días, familia. Cuchibiri, cuchibiri. Bos días, como estamos? Cuchibiri, cuchá. Hoxe toca arroz con bacalao. Que? Como andamos? Como vai? Tes a mesma enerxía que a min? Hai que almorzar ben. Hai que meterlle ao corpo algo. E hoxe vamos meter unha cousiña de auténtica calidad, porque é un arrociño con cocochas de bacalao en salsa verde. E con máis cousas, vide pa aquí. Veña que xa estamos, imos presentar os ingredientes, como sempre, os que nos importan de verdad como hoxe, que é esta cocochiña de bacalao. Agora falaremos onde está a cococha. Vale, temos por aquí tamén un pouco de ceboliña fresca. Temos uns chiles, porque vamos a darlle un toqueciño así picante, porque sempre lle queda ben. Temos, por suposto, algo de allo, unha amada de perexil, temos uns pementos de piquillo, que son así, algo que lle metemos nosa historia, un pouco, que se fóramos vascos sería chacoli, pero viño branco da nosa terra, algo de arroz, o noso caldiño de peixe e, por suposto, unhas boas ameixas. E non me digas ti, Lidia, que con esta historia que temos aquí non podemos facer hoxe un arroz con bacalao dos decentes, A ver que cousa rica faz. Cousa rica, vas ver, porque o primeiro de todo é, mira, ti, queda un momento caladiña, que escoitas aí? Eu non escoito nada. Sí, tan as ameixas, macho. Tan as ameixas aí revirando, pim, pam, tan viviñas de todo. Mira, como vivas, mira como se moven. Andas aquí, tocas un pouco, pum, cerra. Tocas outro, cerra tamén. Tal, vivas non, o seguinte, isto é unha tal. Por certo, ameixa rubia, vale? Que roja, nin que tal. Rubia, esta ameixiña que é unha ameixa ben galega, que ten cada vez máis aceptación, porque ten así bastante carnosidade e tal, é moi interesante. Pero, como sempre, con este tipo de bivalvos, imos facer na última momento de todo, nesa cocción, nesa historia, cando xa case o arroz este feitiño, vamos, e así que nós, agora, o que imos a empezar é ca cococha. Vale, sabes onde está a cococha? Donde? A ver, a cococha, porque moita xente anda pensando que a cococha son as fazulas, e non, é o papo. Pero é de pescada ou é de bacalao? Esta é de bacalao, vale. Mira, porque, por exemplo, boa pregunta, porque é moi típica a cocochiña desa pescada, desa historia que no norte tamén se facía a unha cocción así, e que fan o pilpil, o mítico pilpil, estas historias. Imos botarlle un pouquinho xa. Porque é moi gelatinosa, non? Exactamente, tense coláxeno, esa xelatina que tamén fai que a salsa espese un pouquiño. Nós o que imos facer agora mesmo con ela é meterlle un toqueciño a lume pequeno para que vaya soltando esa mesma graxa. Sí que é certo que o que imos mirar, a ver se me pasas unha táboa que temos por aí normalmente branca po peixe, esa, perfectamente, porque ás veces veñen cunhas barbiñas, cunhas historias, vale? Ti gustache o tema das, mira, está ben perfectamente limpa, pero estes pelexos vou nos quitar. De feito, cando fazamos un pilpil, moitas veces os recortes tamén nos valen. Gustache as cocochas a ti? Pois mira, non son moi desde a pel, esa textura a mí me resulta un pouco desagradable, pero eu como de todo, poñolle ganas. Directamente, se ti tes que non é o teu plato preferido a cococha, non? Non é o plato preferido, sei que é moi apreciado, dame un pouco de mágoa dicilo, pero... Home, pero xa verás hoxe neste arrociño como imos facer, porque o certo é que isto moitas veces é importante. Se a faz un pouquiño máis e queda así un pouco tal, esta pel que ten vai se indo totalmente. Entón, en realidade, non queda tan xelatinosa. Moita xente que lle gusta como ese punto menos e pode quedar un pouco nesa textura algo diferente. Pero eu creo que neste caso vamos a intentar darlle ese toqueciño que despois co arrociño a última hora lle vai quedar bastante ben. E sobre todo ese sabor que nos dá. Sí, que moita xente non sabe que eso non é graxa o que solta, non? Que é xelatina, as cocochas non son graxas. Exactamente, vale, pois bueno, é importante porque como di, pero esa cousa que lle quitas e tal, pois eso é parte desa pel que é a que ten realmente ese coláxeno, vale? Vamos limpando un pouco nelas, simplemente porque, home, unha cousa é comer un pouquichiño e outra cousa é darlle todo o pelexo tamén pa dentro, A min, se che digo a verdad, é un dos pratos que me encanta comer, pois unha vez a semana comería. O que pasa que de carto é unha cousa tal, porque, home, xa sabemos que tampouco dunha pescada ou dun bacallau podemos coller unha. Cada unha delas é un papo dun peixe, O sea, que tampouco nos pensemos que é unha tal. Hai que
como digo eu, racionar. Pero, cando as encontro así ben de precio, pois vou por elas. Ti crees que aquí son coñecidas as cocochas? Eu creo que sí, cada vez máis. Eu creo que sí que é verdad que no País Vasco e por aí pois son máis apreciadas últimamente, tal, pero isto de que os libros, internet, tal, fixo que todo se correra moito. Antes eu creo que pensábase que era algo como de festa, e como se tiñen que comer sempre con ABC. Eu creo que isto é un manxar que incluso o vapor está bom. Mira. Igual para un día, como por o seu prezo, para un día de festa. Bueno, por o seu prezo, depende como as collas, non as colli tan mal, pero tamén hai que ver, porque hai veces que están un pouco máis, tal. Mirade, agora o primeiro, metémolas aí. Sí que é certo que moita xente di, salas primeiro, despois, eu pouco a pouco vou metendo, e agora, cando despois van a acabar no propio líquido ese do arroz, dese caldiño, porque outra cousa que vou facer hoxe é facer un caldiño, un arrociño que quede así como medio rezumoso, vale? Con algo, non vai ser moi seco. É importante por iso da salsiña verde, vale? Que iso é importante. Salsa verde, que leva unha salsa verde? Perexil, non pode faltar. Perexil 100%, tes toda a razón. Vale, ten un bon bañado de perexil. E leva tamén sempre algo de allo. De feito, a primeira salsiña verde que se fixo facíase simplemente con allo, perexil, e un pouco de fariña, algo de viño branco e un pouco de caldo de peixe que tamén temos aí. Caldo de peixe que, se me permites, vasmo traer aquí tamén, porque ímolo meter, Lidia, eso é, nesta oliña, porque imos quentar o caldo xa. Que che parece? E por que quentas o caldo xa? Oh, moito pregunta, Rula. Mira, pois o caldo vai ser po arrociño. E sabes por que quero que este ben quente? Para que non haya contraste de temperatura. Que quere dicir eso? Que cando temos o arroz así xa medio metido aí e tal, quero que ese caldo xa este no seu punto. Pa que? Pa que non empece a cocer 3 ou 4 minutos despois. Así controlas mellor o tempo do arroz, non? Exactamente, exactamente. Así que aí metémoslle lume, tapamos e tiramos. Sabes que me podes facer ti? Axudar un pouco. Mira, vouche facer traballar como sempre. Mira, un pouquichiño me aburro. de sal, vale? Graúda, un morteiro, colles uns allos. Isto para ti, e hai que facer un machucado con ben de perexil e esos alliños por aí. Que che parece? Pero mira, dixi las cocochas, que pasa? Aí vamos. Vale, o sea que as cocochas, pisá. Bueno, xa coñezo algo máis de Lidia. Perfecto. Pero tamén quero saber máis cousas. Porque as cocochas, home, en principio, pois pode che parecer que é un produto, pois así que che decía, de carteiras que non todos podemos. Pero sempre un se vai mirando, a veces quedan ofertas, destas que se consumen dentro de 3 ou 4 días e tal, un produto sempre que se vai comprar fresco, pero as de bacallao, a veces, cómprase tamén para desalgar. Podría ser. E como ves conxelalas si as pillas ben de precio? Home, se están ben fresquillas e conxeladas, a mí pareceme que é algo que deberíamos facer todos, vale? Empezar a meter na cabeza no miolo que cando hai unha oportunidade, mira, pareceme ben a pregunta, hai unha oportunidade, vexo que tal, está o robalo a un prezo razonable, está a 12, 13, 14 euros, que a veces encontrámolo. Podo coller unha torada, vale? Unha boa cola, que sea para 2 ou 3 comidas. E podo conxelar un caldo. De feito, ponisakis entendo que será o que te sei facer, non? E de feito moita xente pensa mal do peixe conxelado e non perde propiedades. O sea, que é unha boa forma, non? Cando atopamos ben de prezo, non? Claro. Para conservar. Sí que é verdade que temos que conxelar canto antes, non temos que esperar, non? O mínimo posible. Pero unha vez desconxelado non perde propiedades. Hai moita xente que pensa mal do peixe conxelado, como Sí, como que de repente vai ser tal. Home, de feito, non é que só que pense mal. Se me deixes un oquiño, vou facelo tamén eu cunha cebola. Perfecto. Vale. Non é que pense mal, é que directamente pensa que perde, non? En plan, Sí. E non perde. Vale, escoitamos ben, o peixe conxelado non perde. De feito, cando temos que facer unha cocción pois pequena e tal, é obrigatorio a nivel sanitario, non? E tal. Obrigatorio non che vai meter nada unha multa, pero se non queres pillar un anisakis ou algunha historia rara desas, sería bo facer algo ben É máis no teu seguro. corpo. É máis seguro. Máis seguro. Pois seguridade. Eso ante todo. Mira, o que vou facer é coller estos cachiños, o que fago sabes con isto sempre. Caldiño que che criou. Isto vai deixar aí, vale? Para dentro de pouco que fagamos tamén nos un caldiño. E o que fago é meterlle, dime. Os talos. Os talos para aí tamén, vale, perfecto. Ben. Así, nos as follas, exactamente. E os talos, vale, perfecto. O talo ten moitísimo sabor, ten un pouco máis bravo. Neste caso, como vas machucar ben, porque sei eu que che das aí, que tes aí unha bola, pero eu creo que a folliña é moitísimo mellor para esta historia. Isto imos deixando por aquí tamén. Vale, xa casi temos as nosas cocochas a puntiño, así que vou empezar a quitalas, baixamos, mira, quito o lume, vale?
para que así non se nos pase nin unha cousa nin outra, e empezamos. Mirade, collemos. É unha cousa que vas empezar a ver aquí, vale? Que esas gotiñas que nos vai deixando no aceite. Ese coláxeno do que estábamos a falar. Se nota. Si ou non. E iso vai dellar tamén moitísimo sabor a nosa cebola. O principal dunha salsa verde é un aceite aromatizado con un pouco de allo. Allo e perexil, está aí, lidia con el. Nós, ora, temos xa todo o sabor desa cococha e o que imos facer é meterlle tamén un pouco de ceboliña. Estaba a contar antes que a cebola non era a salsa verde de primeiras, non empezou eso na historia, cando empezas a ler, que isto data, está case referenciada en 1700 e pico, nos primeiros libros de cociña que había. Eso é unha auténtica barrabasada. Mirade, aí temos estes cachiños que me quedan aí un pouquiño, vanse levantar agora en 0, con esa pouca cebola que vamos a meter. Así que aquí volvemos cun pouquichiño de lume, un chorriño máis de nada de aceite e vou bulir un pouco meténdolle a eso. A ver, como vas ti aí? Como ves? Dalle, Chupo máis. Como? Eso ten que quedar como se fora... Xa me conta por sesión de gimnasio, como? O sea, home, é co ximnasio, non hai elíptica nin historia que lle bata eso, va a flipar. Aquí o que facemos é cortar tamén miudiño esa cebola. Como levas o tema da cebola? É de chorar, ten cuidado. Regular, É logo. Regular, sí. Eu son chorona en xeral. E que a cebola tamén. Ai, pero chorona rollo así sentimental. Foi sentimental. Bueno, pásame a min cas películas. Non te rías. Eu vexo unha película de irmãos ou de historiadas e poño a chorar. Non sei que me pasa, pero que as noticias encontráronse 4 irmãos que facía moito tempo que non se vían. Eu xa non as vexo. Pois a min pásame de sempre, dígocho en serio. Veña, ceboliña que imos picando e metendo aí, o sea, que ti tamén eres chorona. Pois eu ca cebola non choro nunca. Din, que é porque se cortas ben a cebola, tes o coitelo ben afiadiño que non se chora, porque produce pouco gas. Eu non sei se será eso. Non creo que sea, Recordo recordo unha vez que me pediron que escribira un artigo sobre iso, non recordo a explicación, sí que teña que ver con algún gas, non, que se metía cando cortabas a cebola. Ajá. Pero nada, ao final estiven revisando o artigo sobre iso para ver onde viña a explicación e cheguei á conclusión de que a única forma de evitalo era poñendo unhas gafas de bucear. Destapando os ollos. Non encontrei outra solución para evitalo. Estaría ben tamén cunha venda nos ollos, en plan, para facer un pouco de faquir. Mira como controlo o tema da cebola. Bueno, pois eu gafas de bucear non boto. E como sempre digo, eu non sei se que son medio extraterrestre ou que son da familia da cebola, pero non choro nada. Nunca me pasou. Home, hai algunha que é bastante máis brava que outra. Eu creo que ten máis que ver ca variedade da cebola, Sí, porque eu verdad? noto que con algunhas non choro e con outras e ademais é horrible. Ti porque non sabes o que é, pero é moi desagradable. Espera, non sei o que é eu, pero mira, é unha cociña, está a miña rapaza comigo, e eu non choro, está ela chorando ainda que está a 3 ou 4 metros de min. Por eso te dicía, e ti como levas? Mira, Porque será como o tema de que algunhas persoas lles pican os mosquitos e outros non? Será Pero eso- algo que temos personal? Eso tal cual, eso como a temperatura. Ti, pícache os murticos, a ti, os mosquitos. A min pícanme. Eu fago de repelente das demais persoas. O sea, Se porque- ti vas comigo, eu sí. son o repelente porque me pican a mí. Porque van Claro. todos para ti. Pois é un pouco parecido, Xa cho digo tamén. Mosquitos! É unha cousa do verán que non me gusta nada. Pero nada de nada. Veña, cebola pa aquí. Estou pensando, mira, que esa cantidade Como ves? que temos, vete, así que lle ando aí un pouquichiño máis, porque hai que mallar ben nese allo, un pouquiño máis, vouche dar, xa verás. Pero que sí, esta cebola vai quedar pa un caldiño para despois, porque creo que é máis que suficiente. Vou coller un par de pementos do piquillo e vou nos meter aí. Pero, de contado, aquí un chisco de sal para facer unha cousa, que empece tamén a sacar un poquinho de auga esa cebola. Vale? Que tes o lume baixo, Empezamos. Lume moi baixiño, vale? Que iso é importante. Que queremos? Facer un pequeno rustrido, vale? Con esa proteína que xa me deixou e con esa tal, con ese coláxeno que me deixou tamén a cococha, empezar a darlle un pouco dese corpo. E como temos sempre, por se acaso se queda algo pegadiño, un pouquichiño de viño, imos regando con viño, ese tal, así que sigue, machaca aí, Lidia, machaca porque eu estou pensando, Tamén me gusta, como sempre, preguntarche un pouco como ves se vai de compensado esta receita cas cousas que vas vendo por aí, Porque eso interésame a mí moitísimo, aprender. Pois mira, eu penso que xa sabes o que che vou dicir, A porque ver. son pesadas sempre co mesmo. A ver, a ver. Que crees ti que lle falta en proporción a esta receita? Ou Vale. que, máis que lle falta, con que poderíamos mellorar? Mellorala. Mellorar é imposible. Ahora vou empezar. Bueno. Mellorar isto é imposible. Como se me corre a min decir que podes mellorar unha receita, Por favor, tamén? Lidia, pero ti leache hoxe, mira, vamos a ver unha cousa. Leva peixe. Leva verdura, leva allo, leva perexil, leva ameixa, e leva un hidrato, leva arroz. Que lle falta? A ver, dime ti que lle falta, hai que meterlle máis verdura aínda.
Claro, tú pensa que hai un par de pementos para cantas persoas é esta receita? Pois isto será... Para Non, un, esta, no. non, home, para 3, para 4. Para 3, para 4, pareceche 2 pementos. Podemos botar máis, non? Pero escoita, se lle boto moito pemento, isto é unha cousa que teño unha liorta que teño na miña cabeza. Sabes que se eu quero que aproveitar o sabor todo, vale, despois se lle meto que isto é un sabor bastante invasivo, a cococha vais. Vale, Sí ou entonces non? temos que buscar outra solución. Vale, a ver, entonces como fago? Eu quero outra solución, veña, eso interésame. Pois pode ser, as verduras podense facer por separado, non teñen que ser dentro da propia elaboración. Hai elaboracións que piden, non? Botar verduras e que a mestura Sí, porque queda ben. queda compaxinado unha ca outra, pero neste caso eu, sí, imagínate, eu diría, con 3 destes é máis que suficiente para min, non quero botar máis. Que podo facer? Hai varias opcións. Podemos Sí. engadir outra verdura que sí que case ben ca receita ou ben Ben. facer unha elaboración separada, non? Pois, por exemplo, podemos poñer un primeiro plato frío ou quente, tipo unha crema de verduras de primeiro ou unha ensalada de primeiro. Gústame iso, vale? Unha crema de verduras de primeiras, de repente tal, o primeiro tal, e despois un arrociño. E xa temos esa... Vale, Así, esa crema de verduras nos vai saciando, non? Ten unha boa porcentaxe de auga e de fibra que nos vai saciando para cando cheguemos ao plato principal. Moitísimo máis interésame esa historia. Si, mira, xa teño ese caldiño tamén fervendo, xa podemos medio apagar, xa vai estar quente. Mira como está esta cebola, que xa con ese viño desglasamos tamén un pouquichiño. Xa empezamos. E eso, que vou querer en nada, antes voulle dar unha picadiña a este pimentiño, ben pequeno, vale, o pemento, non teño medo de cociñalo máis ou menos, porque pois xa ben cociñado. Claro. En realidade, este é un pemento de piquillo. Home, que se podía coller o pemento de piquillo, como se chama? Novos, en conserva, sí, pero neste caso os pementos, pois moitas veces, cando están na tempada, a xente embótaos e despois ti emprégalos cando queiras. Neste caso, para min é maravilloso desta maneira. Botamos ese pemento para aí, mira como che vai indo a cousa, vale? Estaba pensando, se temos peques na casa, Sí. pódese facer esta mesma receita sen viño, podemos sustituílo por algo. Sí, Porque claro. sabes que pasa? Evapórase o alcohol, pero non se evapora todo. Entonces, se temos pequenos na casa, pois Vale, é cando mellor te substituílo ou quitalo. Pensas, Ti que pensas? pensas de verdade? Eu quero pensar que sí que é verdad que teño lido que moitas veces queda un poquichiño de alcohol, pero a cantidade que queda de alcohol dese groliño que lle podo botar eu a receita máis entre o que evapora e que vai para 3-4 persoas, crees que pode ser impeditivo para que o rapaz tal? É unha pregunta, realmente. Sí, hai estudos que difiren, ¿no?, da cantidade de alcohol que queda porque depende do tempo da cocción e depende do método de cocinado, queda máis ou queda menos, pero Vale. o tema é que nunca sabemos canto queda, Canto ¿no? queda, vale. Entonces, Eu, digo por por si si acaso un pouco de viño, un pouco máis rapaces hoxe. Digo, por si quedaría ben a receita sin viño. Como Pódese ves? botar un viño, unha sidra que non tivera alcohol. Pode buscar un mostiño Unha sidra? unha sidra, por exemplo, que non tivera alcohol, que tamén asa que tamén traballan. Unha cervexiña sen alcohol, que tamén é un 0-0. E incluso co típico caldo que temos, podemos desglasar e tal. A veces facíase con auga, co caldo tamén valería. O sea, neste caso, a importancia deses caldos que nos van a dar tamén a aportar aromas. Neste caso, eu, cando collo viño ou tal, podémoslo pillar, pero incluso un pouco de ácido, algo de vinagre, de sidra, de mazá pequeno, tamén valería tamén para desglasar e para darlle un toque. Sí que é certo que eu neste arroz o vinagre non o vexo hoxe, pero botaría caldo, vale? Como ti estás a contar agora, botaría caldo. Veña, agora eu creo que xa podemos... Bueno, está machacado. Mira, ao final, dalle e doulle, pegado, tanto que lle din que certo pegado, que sí, mira. home, certo que sí. De feito, mira o que vou facer eu agora. Vale, mentras ti me das isto, cólleme un chiliño deses, podes me lavar un? Porque non tal, un simplemente, perfecto. Mira, isto xa pa dentro. Vale, a salsa verde normalmente que leva sempre fariña. Nos neste caso nin fariña nin historia. Isto vai levar arroz, que llevamos botar de fariña, viño. Collemos isto para aquí, e sí que despois, a última hora de todo, ainda lle vou botar unha boa amada de perexil e lle vou cortar así para que quede ben en fresquiño e non este cociñado, porque este vai a dar bastante sabor, pero non preciso todo. Vale. Xenerosos seu con perexil, ¿no? Como ves? Xenerosos co perexil, Sí, ¿no? neste caso, home, unha salsa verde, non sei, xenerosos co perexil non tendría moito sentido. Aquí agora sí que quero que se vaya facendo un pouquichiño ese allo, vale? Vale, ese pouco que vai xa aromatizando, o cosa que che dicía, o invasivo das cociñas. Un allo, neste caso, empeza a olir moito, verdad? En plan, mira como sabes que lle botamos, pero é verdad que colle como toques doces. O allo en cru, é bravo como ningún, depende, empezas a cociñalo, tal, confítalo no forno, como temos feito algunha vez, nese papel de aluminio tal, e de repente cambia o bravío por un dulzor, por casi unha marmelada. Vale, temos isto, mira o que fago hoxe. Meto un corte así, vale? Tiro un chisquiño desas sementes, para que non estén e que non me piquen moito,
Cuidado Te cos gusta o dedos picante? ahora. Encanta o picante. A min tamén, mira, teño unha boa amiga mexicana Sí? e sempre me di que os meus picantes son como para min os seus cafés, frouxos. Ah, o sea, frouxo, Claro, vale. eu podería botarlle dúas, claro, para ela é eso moi Bueno, pouco. neste caso é importante saber que hai xente que non acepta tanto picante como a outra, tamén supondo que é un pouco acostumarse, non? O padal tamén se vai acostumando a todo, pero é importante, bueno, eu darlle aquí un toqueciño, esa semente que é a que leva máis capsaicina, quiteilla xa para que non nos mata ningún, e agora imos darlle ese pequeno aroma. Mirade, polo tanto, agora, arrociño por aquí, piña que vamos, vamos de liorta. Empezamos a nacarar un chisquiño, e o que facemos é arroz. Este sofrito que vemos xa está feito, pa dentro, vale? Este arroz agora movémolo 2 minutos. O meu truco de sempre é que colla ese toqueciño un pouco como nacarado, como que parece que se pon traslúcido, e de repente caldo pa dentro. Polo tanto, empezamos xa, metemos isto para aquí, collemos así, e moitas veces, cando non calculamos, que queremos? Un arroz caldosiño? Bueno, pois entón, 3 partes, 4 partes, depende da evaporación tamén da auga. Queremos un sequiño? 2 partes e media, depende de como cozamos e tamén depende moitísimo da variedade do arroz. Neste caso, un arroz redondo, un arroz bomba, é bastante xeneroso a hora de coller caldiño, gustalle bastante chupar, polo tanto, 3 partes e mollas botar. Teño por aquí un cunquiño destes bonitos e empezamos directamente con ese caldo de peixe que se non o tivéramos, empezamos a facelo. Que temos auga? Tamén me vale, non pasaría nada. Pero pensa agora e dime ti, que che dá de primeiras no nariz? Bueno, E xa solo faltaría engadir as ameixas, non? As cocochas que xa están feitas. exactamente. Mira, vouche poñer a proba, Iván. A Vamos a ver. poñer a proba os coñecementos de Iván e a xente que está na casa. A ver, Veña. vouche facer unha pregunta, a ver canto sabes de nutrición. A ver, vamos a ver. Menos que a ti, seguro. Ti que pensas que ten máis ferro? As ameixas, a Sí. carne vermella ou as lentellas? A ver, pensade na casa tamén. Vale, vamos a ver. Ameixas. Isto ten trampa, fijo. Porque cando falaban das lentexas, sempre falaban un pouco de popello, das espinacas, de tal, e falaban tamén desa legume. Así que ten ferro, seino. Pero a carne vermella ten máis ferro, creo eu. O que pasa que a ameixa, igual estou aí, aquela que está a mover. Vale, vou decantarme. Eu por carne vermella. Pois non. Vale, xa sabía eu, güeña. Son as ameixas. Ameixas. As ameixas e os berberechos son dos alimentos que máis ferro teñen. E Moito os- máis que a carne vermella e que as lentellas, E que teñen mexillón? tanta fama. O mexilón inda un pouco menos que os berberechos e as ameixas, pero sobre todo berberechos e ameixas moito máis. O mexilón tamén, Fonte de ferro aos bivalvos, porque está mentado. O sea, Sí. a ameixa ten máis ferro que un bistec. Sí, a ameixa e o berberecho ten máis ferro que un bistec. Ves como hai que saber de todo? Pero non só iso, sabes? É que ten un tipo de ferro que se absorbe moi ben. Porque temos dous tipos de ferro, un que se absorbe regular e outro que se absorbe moi ben. Pois Perfecto. o da ameixa, aínda por riba, é do que se absorbe moi ben. O sea, dentro dos ferros que hai, ese é un ferro que se absorbe perfectamente. Hai algunha maneira de que, eu teño escoitado, hai que botarlle vitamina C, hai que tal, non sei que. É verdade iso? Sí, mira, hai unha forma que, por exemplo, separar os alimentos ricos en calcio das comidas ricas en ferro. Pois, por exemplo, en lugar de tomar na sobremesa un café con leite, un yogur, pois tomar unha froita, porque, sin embargo, a vitamina C da froita favorece esa absorción dese ferro. E o Perfecto. calcio Un inhibe kiwi, que por absorbe. exemplo. Por exemplo, calquera froita ten vitamina C, pero hai outros que teñen máis, como os cítricos, os kiwis, non? A piña. Bueno. Vale, e o pemento, ou pemento. tamén un pouco, como se o perexil Sí. non ten ben de vitamina? Sí, sabes que pasa? Que a vitamina C co cociñado se perde, non? Entonces, claro, non é o mesmo unha froita que a comemos crúa, non? Que o pemento que normalmente o cociñamos e xa perde parte da vitamina C. Oh, amigo, home, aquí sí que empezamos a saber de cousas. Coidado, en cru. Bueno, se lle metes unha dentada a amada de perexil, así en cru, tamén tes a vitamina C, tamén me vale ti, como unha vaca, non pasa nada, como un pouco de erva. O que che digo eu, agora, isto que leva como 3 minutos, 15 minutos máis para despois meterlle esas cocochas, meterlle tamén esas ameixas, un pouco máis de perexil por riba, e empezar a lamber. Ti Pero que dis? rico e que doado, non? Xa verás que fácil. Chisquilichasqui, estamos aquí. Ai, Lidia. Ai, que fame, Iván. Ai, Lidia. Cala. Mira, o que vamos facer é unha cousa. Acabo de probalo así. Creo que o probeste. A ver que me contas. Colla unha culler aquí limpa, non te preocupes. Mira, teño unha por aquí. Proba, por favor, pasa, que vou Home, coller que un pouco de perexil. que marella, a ver, Colle. Ten que soplar, senón... Ah, pero ti xa colles arroz e colles de todo. Non é la mona. Home, que querías que collera? Home, tal. E ainda falta un pouquiño, que está algo tal, o arroz. Pero creo que probes sobre todo a salsa. Se pica ou non pica. A ver que me contas. A ver que me di. Ai, isto era unha trampa.
Ti querías verme ca cara vermella. Amigo, cuidado aí que eso ten... Non che digo nada, pero eso é maravilla pura e dura. Vale, Para nada, porque a mí me gusta o picante, o sea que saiuche máis. Mira a cousa, isto ímolo quitar xa, vale? Xa deixamos que deixe de cocer. Isto, se quere Lidia, pode pillalo como a mexicana colega súa, o que queira. Bueno, tanto non é. Dame igual. Eso vaise por aí. Mirade, neste punto, no que está xa con ese caldiño, que tal, porque xa vos dixen que se quería que ese arroz fora rezumento. Empezo cas miñas historias, que é ese puñadiño de ameixa, que vai empezar a abrir, por certo, que este limpa, por Dios, imagina agora ti que tes unha chea de unha presa de area cada ameixa aí, e vamos ao outro lado. Desgraciamos o arroz en 0, pero así, mira, bonitas como son. Van soltando tamén esa parte de xugo, que é importante que os vou a contar agora. Isto ainda dá outro toque de caldo, porque iso ten bastante auga dentro, está viviña, vale, mira que va deixando por aí. E máis sabor a mar, supoño. Moito sabor a mar, perfecto, e o que imos facendo nós é directamente, vale, marcando con esa cocochiña, así. E moitas veces dir, mira, como emplatas? Como me dá a gana. Vale, vou collendo así, anárquico total, vou collendo, vou metendo. E canto tempo as ameixas irán? Vale, as ameixas agora, cando empezan a abrir como están vivas, eu en 3 minutos digo que están, que é máis ou menos o que lle queda o arrociño. Que precisa un poquinho máis de caldo porque empeza a trabar e gusta tal, teño un pouco de caldo aí. De feito, estábamos falando unha vez un compañeiro máis eu da cocción do arroz, de como yo quitas, como yo poso, como para que quede no seu punto. E moitas veces o caldo, que xa está máis ou menos morno, que xa non está quente, vale, se yo tocas, rompe un pouco a cocción, para de cocer, e tamén é interesante moitas veces porque está nese punto, vale? Así que nós deixamos poñendo isto, despois, alo probar de todo, con esos 5 minutiños. Esa é a parte preferida. E eu, inda por riba, que che vou contar, voulle meter, por suposto, un pouquichiño de perexil por riba. Estes zumes, con ese coláxeno desa cococha de bacallao, vai toda pa diante, vai aportar tamén moitísimo sabor. Isto, deixámolo por aí, aquí, empezamos xa casi a rezar porque queda 1 minuto e pouco máis. Empezamos a picar perexil 2 minutos. Chisquilichasqui e a lamber. Xa verás como queda eso agora. Hoxe cociñamos arroz de cocochas e ameixas en salsa verde. Comezamos confeitando as cocochas de bacallao cun chisco de aceite para reservar e engadir as ceboliñas picadas que rustriremos uns minutos. Ao mesmo tempo que quentamos o noso caldo de peixe nunha tarteira. Coa axuda dun morteiro, engadimos 2 dentes de allo, perexil, sal grosa, aceite e machucamos ata conseguir o mallado perfecto. Coa ceboliña xa feita, engadimos os pementos de piquillo, un pouco de viño branco e o noso mallado, cun chile vermello deixando cociñar o conxunto uns 5 minutos. Tras ese tempo, incorporamos o arroz para nacaralo un par de minutos e de seguido engadir o caldo, cociñando 15 minutos máis ou menos para nos últimos incorporar as cocochas xunto ás ameixas ben de perexil e a papar! Pois aquí temos o arroz, xa está feito, Que che parece, Lidia? Como saiba igual que aparenta, estupendo. Bueno, ti dalle que sabemos como vai a historia. Nós, como sempre, unhas cocochiñas ou calquer cousa que teñas por aí, un pouco de allo, perexil, pa esa salsa verde, unhas ameixas, un bo fumet, e empeza a lamber que este é o arroz do Estache Bo. Aburiño!